macho, quedei a dormir e aposto que está feliz de acabar, colega. A miña nai! Vou ir ahora, aproveito para ver a marca que ten no corpo agora que está dormido. ¿Tempo qué? Se te acaba el tiempo, pájaro, que se acaba o tempo e ainda non sabes cal é a marca de Maribel. Vou non celebrar, porque a taberna xa é prácticamente miña. Chavalas, a bailar, bailar. Vamos contar todos conmigo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... Alto! Xa sei, cal é a marca que ten Maribel? Sabes a marca? Que burro és, que ignorante da vida eres, eh? Sei de que me dixo Tocho. Que vas a ver, que burro és? Ten un corazón tatuado no cu. E con nome escrito. Bueno, que burro! Que burro és? Non ves que te engañei? Que Maribel non ten marca ninguna. Eu referíame a que ten un ollo máis despistado que o outro. Ves? Xa se vexen! Que burro é? E logo eso que ten no cu, que é? Agora non me fai a ciriguga, eh? Vamos a ver, para un pouco. Como que Maribel ten un corazón tatuado no cu? E con nome escrito. Con nombre? Que nombre? Iso é raro, macho. Lorenzo. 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 La mar salada. Pero como que Lorenzo? Pero quen é o Lorenzo? Quero conocer a ese Lorenzo. Eu non sei quen é, pero se me tarda en sabelo. Efectivamente, Tucho, hay que averiguar quen é ese tal Lorenzo. Pero tenemos que agardar aquí. Son dos derechos a despois da publicidade. Benvidos de novo ao show dos Tonechos. Lembrarán que Tucho, antes da publicidade, descubriu que a súa nai ten tatuado no cu o corazón inscrito con un nome, un tal Lorenzo. Seralle Maribel infiel a Tonecho? Pois ben que o cativo se equivoca, non? Eu non me fío, retrocedamos no tempo e vexamos o que sucedía. 5 e acción. Macho. Minha querida, quería dormir e xa casi acabou a aposta, macho! A miña nai! Vou mirar que marca ten no corpo, aproveitando que agora está a dormir. Tengo un corazón tatuado no cu, macho! E con algo dentro! Lorenzo! Que será ese Lorenzo? Miña nai ten o nome dun fulano tatuado no cu! Miña nai querida que se vai armar cando se entere meu pai! Que foi ese ruido? Serían os ratos.
Pois nada, vou seguir dormindo. Vamos a ver, Tucho. Vamos a ver. Céntrate. Ti estás seguro que Maribel ten un corazón tatuado no cu? Que sí, que lle ven eu, macho. Un corazón no cu e pon Lorenzo. Lorenzo! Dios. Sí, que Maribel me esté engañando. Que lo reviento. A mí la Guardia Civil que lo cojo y lo reviento. Papá, macho, cálmate. Antes habrá que averiguar que me es Lorenzo, ¿no? Sí. ¿Dónde está? ¡Lorenzo! Sí, Lorenzo, sí, xa está todo listo, sí. Cando chegue, agarde na taberna de Pepo. Sí, xa mando a alguén buscalo. Ui, que nervios. María Isabel, Lorenzo está a piques de chegar. Váyalle preparando un ágape para recibilo. Un ágape, claro. Sí. Moi ben. Sí. Un ágape? E que será un ágape? Vou yo preguntar a miña nai, a ver se o sabe. Mamá! Eu estaba botando unha cesta. Xa. Sabes o que é un ágape? Ágape. Nin idea, non? Nin idea. Xa. Que pasa? Non miran dicir que non saben o que é un ágape? Ai, bendita ignorancia. Un ágape é un pisco labis. Ai. Tampouco sabes o que é un piscolabis, claro. Pero sabes que te digo? Ímoslles preparar uns pinchiños e o carallo. Papá, macho! Dios, perdona que non sei o que faigo. É que estou ca miña propia muller. Me estou engañando con outro home, Tucho. A min é unha cousa. É que é como se me faltara algo daqui. Pensei que non te ias dar conta, macho. Aquí tes, collinchantes. Non me refiero á carteira, Tucho. Refiérome a que Maribel está me engañando con outro home, un sinvergüenza, un don nadie. Quen é? Lorenzo. Pero que nombre é ese? Lorenzo. ¿Tú conoces a algún Lorenzo? No, macho. Pero si queres, podemos mirar no listín telefónico, que seguro que é daqui do Roncadoiro. Seguro que é. Mira aí, a ver se aparece un tal Lorenzo que xa reventa ahora antes de menos cuartos. Mira aí, a ver se aparece. Lorenzo. No, macho, aquí non hai ningún Lorenzo. Agora, hai algún macho con un nombre máis raro. Mira este como se chama. Páxina 37. A culpa é dos padres, xa. ¿Este qué? Mira este nombre, velo. Este sóname, Este nome vino en algún sitio. Sóname moito. Muchísimo, Tonecho Martínez. No, ese nombre aí non é, Ese nombre sóname a mí de ole o Dios, ou de velo na televisión ou de algún sitio, me sona a mí. Tonecho Martínez. Non che sona a ti? A mí non, macho. No! Espera. Sí, xa sei quen é, macho. Faloume Pepo del. Diz que é un cheas que vai polo bar, que non hai que no bote. O tipo, un faltón. E por riba diz que lle entra a todas as tipas cantas ve. Bueno, pode ser ese. Se lle entra a todas as tipas, pode ser ese. O noso Lorenzo, o tal Tonecho Martínez. O pasa contigo. É máis listos que nós, ten máis carreiras. E que fixo? Cambiou o nombre. Sí, señor. Trae o teléfono aí. Sí. Bueno, Sejía, bo hombre. Trae o teléfono e todo. Chamo aí ahora mismo. Chámame ao fulano ese que quero falar con él. Chama a Tonecho Martínez. Vai me escoitar a mí, hombre.